Ola. Bueno, pois moitas grazas, benvidas, benvidos, benvides. Retomamos entón coa seguinte das palestras. Moi guai poder presentar aquí hoxe a Ignacio Elpidio, Elpi, Nacho. Eu creo que podemos aforrarnos o nome. En realidade o nome non, as formalidades non vinculadas ao nome. Despois desta conversa na que puxemos moitas dos debates que se están xerando neste momento arredor do xeito de xestionar unha axencia política queer, compre reflexionar tamén sobre algunhas cuestións que, ademais, tiveron protagonismo nos nosos debates durante as mesas de traballo do foro, que ten que ver precisamente coas desigualdades espaciais entre as persoas queer. Isto nos leva a algunhas reflexións que moitas veces teñen que ver coas nosas feridas, que o noso desenvolvemento e a politización das nosas vidas. A que me refiro? Pois especificamente ás diásporas queer, a necesidade de cambiar de lugar de residencia, de lugar no que ti estás artellando a túa vida a outras cidades máis grandes. Temos estos eixes espaciais e xeográficos. Tamén sobre o acceso aos recursos, aos servizos e ao propio exercicio dos nosos dereitos en función do lugar no que habitemos e no lugar no que residamos. Polo tanto, é a reflexión que creo que nos trae aquí Elpi. Creo que en algún sentido tamén nos vai sorprender e aporta uns eixos para reflexionar que non son os habituais e que está ben que replantexemos como estamos enfocando esta cuestión. Elpidio é doutor en Antropoloxía Social pola Universidade Autónoma de Madrid, é investigador, docente na Universidade de Barcelona, pero tamén na Oberta. Ten unha trayectoria investigadora moi interesante alrededor da mercantilización do Pride, do orgullo. Bueno, é un placer terte aquí con nós. Moitas grazas. Cando queiras. Grazas a ti. E grazas tamén ao Consello da Cultura Galega e tamén, sobre todo, a Carme e Daniela pola organización da xornada e por convidarme aquí. É un placer e intimídame un pouco. O Pazo de Raxoi intimida moito, non? Hoxe falarei da dimensión espacial das desigualdades entre as persoas queer. Falarei de persoas queer, pero podría falar de LGBT, LGBTI, pero gústame máis queer porque é máis curto. Quero referirme, polo tanto, a desigualdades e, sobre todo, e non a diferenzas. As diferenzas non son o mesmo que as desigualdades, porque falarei da experiencias ou condiciones de vida nas que atopamos diferencias clave de victimización de saúde, de calidade de vida, de acceso a vivenda, etc. Por lo tanto, hoxe centrome nas diferenzas que falan de como algunhas vidas queer teñen un acceso desigual máis difícil a condiciones de vida vivibles. Non falarei de Judith Butler, pero o seu discurso sobre as vidas vivibles está sempre moi presente, non? Antes de seguir, quero engadir que o meu interese pola desigualdade espacial ven dunha conversa en Galiza, en Vigo, despois dun evento da Universidade de Vigo coa vicerrectora responsable do acto. Preguntoume pola disponibilidade de datos sobre a dimensión espacial das vidas queer e díxenlle que aínda, no ano 2020, creo, ou 21, non había datos en aperto dunha enquisa da Unión Europea, da FRA, da victimización, pero que un par de anos despois os datos son disponibles en aperto e encántame poder explotarlos. A partir desta conversa comecei a explorar os datos disponibles e quixen traballar cos datos da enquisa da Unión Europea, da enquisa LGBT EU2, disponibles en aperto como base de datos, e o que presento hoxe é o froito deste interese, das oportunidades que tiven e que teño, hoxe incluído, de falar dunha investigación que é moi personal, moi activista tamén. Sempre digo que soy madrileño pero non ejerzo. Tamén é unha investigación que encántame porque abre portas a unha investigación mixta e métodos cuantitativos, porque son antropólogo e o cuanti ás veces está moi afastado
do Quanti. Teño que agradecer, polo tanto, os comentarios recibidos no primeiro Congreso da Rede Galega de Estudos Queer, non miro a nadie, e tamén na terceira edición do Congreso Maricorners este ano. E tamén sempre a miña editorial habitual, Egales, porque este ano publicaremos un libro centrado no tema da miña presentación de hoxe, cun nome maravilloso que é un homenaxe a Lindsay Lohan. Ya despois do verán ya chegará o libro. A miña reflexión comeza coa primeira palabra, metronormatividade. Que é a metronormatividade? Encántame a palabra, é un concepto que moi cercano á actividade do activismo queer galego, tamén ao activismo queer catalán fora de Barcelona, pero tamén atopamos reaccións, atopamos debates, atopamos reflexións sobre a metronormatividade no traballo da Rede Galega de Estudos Queer, nas reaccións en Twitter polo cartel do Atlantic Pride da cidade de Coruña. Non é unha palabra inventada por min, non é unha persona madrileña residente en Barcelona inventar nada, senón utilizar un concepto moi importante nos estudos xeográficos e antropolóxicos e, sobre todo, estudos queer para analizar a realidade cos datos que temos disponibles, que son bastantes. A metronormatividade pode chamarse tamén metropocentrismo, pero é unha variedade que non é tan popular. Pero, sen dúbida, a metronormatividade é o termo máis habitual para falar do peso das expectativas en como poden ser as vidas queer. Popularizada, sobre todo, grazas á obra de Jack Halberstam, dun libro de 2005, a metronormatividade falanos da idea da necesidade de vivir nas cidades grandes para ter vidas máis queer, ou para ter vidas máis previsiblemente queer, sobre todo en áreas metropolitanas, en espazos moi concretos. En palabras de Abel Pazos e María Miranda, un estudio moi interesante da metronormatividade en películas españolas, la metronormatividad sitúa la ciudad en abstracto en un lugar ideal que hace las veces de una especie de meca queer, donde supuestamente tienen que migrar los cuerpos queer rurales para poder desarrollar y expresar libremente su identidad y su sexualidad disidentes. O artículo de Abel Pazos e María Miranda ten unha crítica moi interesante á película de Elisa Marcela de Isabel Coixet, moi interesante. A idea importante del concepto é, entón, as expectativas. Se imaginamos unha vida queer estereotípica ou previsible para unha película, para unha serie, unha novela, a metronormatividade selecciona por nós. Ahorra traballo, pero limita e define unhas realidades como máis previsibles. A metronormatividade, polo tanto, sobre todo, expectativas e dicotomización do espazo, da xeografía. No caso do Estado español, sobre todo, rural, urbano, Madrid e Barcelona, contra outras realidades. Construíse unha separación dicotómica entre unha España queer e unha España que expulsa, que oprime, que afasta. Temos unha entrevista moi recente de Almodóvar pola última película na que falaba de iso, falaba de, creo que a frase era, si yo non me hubiese ido de mi pueblo, habría muerto, me habría matado, unha cosa semellante. E isto tamén alimenta unha idea de metronormatividade. Construíse, sobre todo, unha separación entre o progreso e atraso, entre a comunidade do parentesco, os vínculos, a escravitude da familia, e unha sociedade de anonimato e liberdade, libertad ou comunismo, pero non é o mesmo, sería entre libertad e parentesco. Tamén entre inmigración e migración. Polo tanto, o sexilio é un concepto moi vinculado á metronormatividade. A idea do sexilio, falaba Lucas con Carme das leis, da importancia da legislación, o termo sexilio xa aparece en un texto legal moi recente, a lei trans, la lei 4 de 2023. É moi curioso que a referencia a sexilio se atopa en la disposición adicional terceira. Ao final de la lei, e fala moi claramente do sexilio como el abandono de las personas LGTBI de su lugar de residencia por sufrir rechazo, discriminación o violencia, dándose especialmente en las zonas rurales.
Noutras definiciones atopamos soamente unha referencia ao mundo rural. A mí gústame moito que esta definición polo feito que fala de su lugar de residencia. Porque se falamos da expulsión de un barrio de Madrid ata o centro de Madrid, habitualmente non falamos dese exilio. Se estamos a imaginar unha persona de Teruel, unha persona de Galicia que mudase a Madrid ou a Barcelona, falamos dese exilio, pero se estamos a pensar nunha persona de San Blas, Madrid, que mudase a Chueca, é moi difícil falar dese exilio. Gústame moito esta definición porque cambia esta situación. Esta definición ten limitacións. Pero, bueno, os exilio dende definicións habituais, sobre todo desde o uso cedo por Manolo Guzmán do concepto a mediados dos anos 90, enténdese, polo tanto, como a expulsión de persoas queer ou disidentes sexuais e de género por unha opresión moi concreta, a opresión sexoxenérica. Sería non somente, entón, a expulsión directa, que sería solicitudes de asilo, sobre todo no caso internacional, senón tamén os casos de tensión, unha opresión sutil, social indirecta, a familia, o traballo. É importante engadir que o concepto de exilio foi creado, non xurdió, os conceptos non xurden máxicamente, sino que foi creado no contexto de migración, sobre todo de América Latina e do Caribe a Estados Unidos. É un concepto que ten un contexto moi interesante. E a transposición deste contexto ao Estado español produce reflexións políticas, mediáticas e imaginarios, sobre todo de mundo rural a Madrid e Barcelona. A disposición adicional terceira da lei ten unha cuestión moi interesante, que é que fala da necesidade de estudar os exilio, porque non temos estudos do Estado español dos exilio. Ou seja, sabemos que existe, pero non sabemos canto, non sabemos nada. Entón, con isto non quero negar a existencia dese exilio, sabemos que existe, coñezo persoas. O tema importante, creo que hai persoas moi interesantes neste punto, como Cristo Casas, que falan de a necesidade de pensar no resto de factores da emigración. Ou seja, si estamos a pensar unha persona que sae de Madrid por la opresión recibida da súa familia, non pensamos nos exilio porque non pensamos na emigración madrileña. En cambio, se pensamos unha persona galega dunha aldea a Santiago, a Madrid ou a Barcelona, é moi fácil esquecer o resto de factores laborais, económicos, da emigración. Polo tanto, é un tema moi complicado e temos a necesidade de estudos e estou a demandar a pedir cartos para investigalo, porque é un tema que interésame moito. Incluso no mundo da academia, polo tanto, tamén produce a metanormatividade, porque é un tema moi interesante que tamén afecta moito como nos pensamos, como pensamos as persoas. Temos un exemplo moi claro na obra de Dani Barreto, unha persoa interesantísima, unha voz clave na intersección dos estudos queer e da perspectiva galega, e hai unha frase maravillosa que cando dis que traballas nunha universidade nun programa de estudos LGBT e que és galicianista, a resposta máis común son a confusión e a sorpresa. Adoitamos pensar lugares como San Francisco, Nova York, Londres, Berlín, Barcelona como os centros da cultura LGTB e, por lo tanto, os obxectos de estudos lóxicos. Como esas mesmas cidades son os lugares principais de producción cultural, sorprende estudar a dimensión espacial, estudar a cultura LGBT ou queer fora destos espazos. Polo tanto, tamén atopamos na academia metanormatividade. No caso de Madrid ou Barcelona, sí, é moi habitual. No caso de Barcelona é moi fácil atopar a comparación coa produción académica das universidades como ara, ya mesturo co catalán, como, por exemplo, a de Lleida, de Girona, a Rovira e Vigili, que están a facer cosas interesantísimas, pero desde Barcelona é moi fácil pensar que todo se fai desde Barcelona. Non estou cambiando as diapositivas. Pero, bueno, aquí temos a frase de Dani Barreto dun artigo moi interesante, dunha revista de estudos galegos que produce desde Madrid, é moi interesante, Madrigal. A Complutense facen demasiadas cosas, pero, bueno. É moi importante pensar que hai experiencias típicamente metanormativas entre persoas queer. Hai persoas queer que viven en Chueca, poucas, e votan mal, pero, mal non, pero hai persoas queer en Chueca. Hai unha frase moi interesante de Beatriz Suárez Briones sobre este feito, que es que non se puede negar que ha existido un éxodo LGTB a las ciudades, ni el papel que las ciudades han desempeñado en el surgimiento de movimientos de liberación. O problema é
esquecer o resto, o problema é borrar o resto, non? De feito, Abel Pazos e María Miranda falan da metronormatividade en termos de secuestro de experiencias. É maravilloso. Fala de como de que a metronormatividade borra as vidas que se afastan das expectativas e limitan as vidas que se lle acercan, non? Temos un problema, entre comillas, non? Temos un problema cando é difícil imaginar vidas queer, incluso en Madrid, fora de Chueca. Temos un problema cando estamos a imaginar vidas queer fora de Madrid ou Barcelona, non? Bueno, temos un problema se estamos a imaginalas desde a produción cultural masiva, porque despois a realidade é moi diferente, non? Entón, e ya comenzo coa miña investigación de verdad, ¿no? Desde esta perspectiva, desde unha mirada crítica contra as expectativas, o que me xurde, o que me sae, é interrogar aos datos. Son unha persona superempiricista, pero tamén do quali, se temos datos cuantitativos e cualitativos sobre como son as vidas queer diversas no espazo, e no caso concreto do Estado español, se podemos analizar estes datos coa mirada posta no espazo, que nos dicen? A miña pregunta clara é: son as cidades o escenario ideal para desenvolver as vidas queer? Que pensades? Veremos, ¿no? A pregunta sería: temos que mudarnos todas e todes a cidades? Por favor, a Barcelona no, que ya, o sea, estamos demasiada xente, demasiado densa. Pero, bueno, en definitiva, a miña investigación é como son de diferentes as vidas e experiencias queer segundo donde vivimos, ¿no? É moi fácil atopar estudos cualitativos e culturais, sobre todo desde estudos culturais de as diferencias, de as dimensións metronormativas da vida no Estado español, sobre todo os casos máis desenvolvidos, non sei se decir, pero máis abundantes, ao menos, son sobre todo Galiza e Cataluña. Atopamos tamén cosas de Andalucía moi interesantes. No caso galego atopamos sobre todo o caso de Dani Barreto, atopamos tamén referencias no teu libro, Dani, da dimensión de como a dimensión galega foi esquecida completamente pola historia mayoritaria do activismo queer no Estado español. No caso de Cataluña temos un equipo maravilloso alrededor de José Langarita na Universidade de Girona que están a facer cosas interesantísimas sobre a relación entre Girona e Barcelona ou entre a área metropolitana de Barcelona, moi interesante, cosas moi chulas sobre comarcas concretas de Cataluña. No caso da perspectiva cuantitativa é máis escasa. De feito, non atopei unha enquisa concreta sobre a metronormatividade, non atopei estudos concretos sobre a dimensión cuantitativa, cando a realidade é que temos datos cos que podemos facer un estudo moi interesante da dimensión espacial. Eu céntrome... Como voi de tempo? Bien. Vale, es que falo moi rapidamente sempre, en calquera lingua, pero sempre. En italiano no, o sea, como... bueno, sí. Céntrome, entón, nos datos dispoñibles que temos, que son, sobre todo, os da enquisa EU-LGTBI2 de la FRA. A FRA é a Axencia Europea de Dereitos Fundamentais. É unha axencia moi interesante que están a facer cosas interesantísimas sobre asilo, migracións, racismo, tamén temas queer, e temos dúas edicións dunha enquisa enorme de victimización e condicións de vida. A última foi a enquisa de 2019, datos de 2019, pero análisis de 2020. Ainda estamos a esperar a terceira edición, que supuestamente será o ano 2024-25, encántame a idea de ter datos máis recentes, non? E temos os datos da enquisa de 2019, que son datos de a Unión Europea 2028, con Reino Unido, e tamén Macedonia do Norte e Serbia. É unha enquisa enorme, con un total de 139.799 participantes de 30 estados, e temos tamén datos, respostas de máis de 20.000 persoas do Estado español. A día de hoxe é a enquisa máis masiva de victimización e de condicións de vida con datos do Estado español. É unha enquisa sobre todo en victimización, en acoso, violencia física, discriminación, pero tamén condicións de vida, tamén a opinión sobre a política, a opinión sobre, yo que sei, se a xente é visible como a persoa queer, porque non fala de sair do armario, falan de visibilidade, non?
Trátase dun proxecto centrado ou basado nas etiquetas LGBTI. Eu teño problemas cos datos por como está enfocado o tema das etiquetas, porque as preguntas clasificadoras ya clasifican a todas as persoas entre mulleres lesbianas, homes gays, mulleres bisexuais, homes bisexuais, personas trans e personas intersex. Problema, unha persona intersex que sexa bi. Pois é unha persona intersex segunda enquisa. O sea, teño un problema moi gordo coas persoas que non son cis, porque non son endo, porque son automáticamente ou soamente trans ou soamente intersex. É un problema, pero bueno, o sea, aínda é a enquisa máis masiva e os datos máis masivos que teño, pero é un problema porque, o sea, moitísima xente, o sea, perdo moitísima xente, perdo as respostas moi interesantes. Aquí tedes as respostas concretas por etiqueta de la mostra obtida e de la mostra estimada polo Estado español, o que atopamos é unha mostra decente, ou seja, temos unha mostra de máis de 20.000 persoas. Non quero criticar, pero unha enquisa recente publicada por la FLGTBI de intención de voto era menos de 800 persoas para falar da intención de voto das persoas queer no Estado español. Ou seja, 20.000 persoas é unha enquisa brutal nos termos nos que yo me movo, ¿no?, de estudos sobre temas queer, 20.000 a mí me encántame. Temos a limitación sobre todo das persoas intersex, porque atopamos menos respostas das que se esperaban, ¿no? Pero no caso do resto das etiquetas atopamos unha situación moi bona, ¿no? Sobre todo, sorprende moito a comparación entre a expectativa de mulleres bisexuais coa mostra obtida, ¿no?, de case 6 veces, ¿no? Polo tanto, as reflexións sobre as persoas intersex son as máis limitadas, ¿no? Esta enquisa preguntaba temas de visibilidade de vida cotiá, discriminación, violencia física e sexual, acoso, actitudes sociais e discriminación e administracións públicas. Aquí tedes a mirande das preguntas, ¿no? Son preguntas moi interesantes, sobre todo as seccións de discriminación, violencia física e acoso repetían o patrón de preguntar que experiencias no último ano, nos últimos 5 anos, houbo denuncia, por que non, a quen, bla, bla, bla. Despois, moi interesante, temas de saúde, temos preguntas de saúde mental, temos preguntas de saúde en xeral, temas da satisfacción coa vida, que é interesantísimo atopar o tema da satisfacción ou a insatisfacción coa vida, etc. Con estes datos, eu fixen un test de independencia chicadrado, que é un estudo de correlación non causa, e a miña interese era atopar ou non a unha relación de independencia entre dúas variables categóricas. Temos aquí un caso que é real, serían a pregunta sobre a visibilidade, a pregunta de ti és visible como persoa queer ou persoa LGBT, e as opcións eran nunca, pouco, bastante ou sempre visible. E temos aquí unhas preguntas. Poderíamos pensar como está distribuído, se o reparto é mínimamente previsible, se o reparto é mínimamente como independente da intersección das preguntas, da intersección entre a resposta da pregunta e da etiqueta. E o que fixen co test chicadrado é comparar os datos obtidos realmente con unha expectativa de como deberían ser, entre comillas, os datos se as variables son independentes. A comparación entre os resultados obtidos, que é o primeiro, que é a O, e os resultados esperados, que é a E, permítenos calcular un p-valor, rexeitar ou non unha hipótese de independencia. Neste caso, permite rexeitar a hipótese de independencia cunha confianza de 99%, que fálanos moi claramente de, segundo a etiqueta, a visibilidade é moi diferente. Cero sorpresa, pero na miña investigación encántame ter datos e ter respostas para impresións, para hipóteses que tiña, como por exemplo, a visibilidade cambia moito, non? Entón, a miña investigación céntrase
no estudo de independencia entre as variables categóricas. No primeiro lugar, segundo categoría central, sen considerar o espazo, e despois pensando solamente no espazo. Segundo categoría central, que serían LGB, o sea, mulleres B, homes B, TI, atopei unha heteroxeneidade clarísima entre as categorías, pero cando digo clarísima, é moi clara, porque as respostas non son semellantes na mirande das preguntas. Atopamos unha confianza de 99% en diferenzas significativas en temas de saúde mental e física, visibilidade, discriminación, ataques, denuncias, efectos dos ataques, percepción de efectividade de goberno. Sobre todo atopamos respostas moi negativísimas en comparación no caso das persoas bisexuais, pero sobre todo persoas trans e persoas intersex, con menos confianza a outros temas, pero as diferencias son moi claras. Ou seja, a miña conclusión é non somos etiquetas ou colectivos semellantes nas experiencias, nas condiciones de vida. Cero sorpresa, pero me encanta meter datos, ¿no? Temos detalles fortísimos, como, por exemplo, que no caso das persoas trans, os motivos para non denunciar os ataques físicos eran, sobre todo, o medo á policía, a situación administrativa e tamén o lugar concreto do ataque. No caso de persoas bisexuais, sobre todo, menos denuncias de ataques físicos, pero a conclusión xeral é unha desigualdade, unha heteroxeneidade moi clara. E se falamos do espazo, é unha táboa que encántame, pero é complicadísima de explicar. Son simplemente as preguntas e os casos nos que eu atopei diferencias significativas de cada categoría segundo o lugar de residencia. O que eu fixen foi estudar se a resposta de onde vives cambia significativamente as respostas. A enquisa tiña unha pregunta do lugar de residencia con 5 posibilidades, que eran... Cidade grande, afueras de cidade grande ou suburbios, cidade pequena, aldea ou campo. Sen definición. Creo que é unha opción interesante non ter unha definición porque dependes da autoidentificación da persoa. Entón, unha persoa de, eu que sé, eu veño dun pobo de Madrid de 27.000 habitantes, pobo, pero moita xente pensará que é un pobo e moita xente pensará que é unha cidade pequena. Entón, dúas persoas do meu pobo, seguramente temos respostas moi diferentes a tema espacial, non? Pero, bueno, a miña investigación o que di é que atopamos diferenzas segundo o lugar de residencia moi reducidas no caso de mulleres lesbianas e de homes gays, pero poquísimas. Sobre todo, no caso de mulleres lesbianas e gays, atopamos que non cambiaría tanto a experiencia segundo o lugar de residencia. No caso de persoas bisexuais e de persoas trans e intersex, atopamos o contrario. Atopamos que o lugar de residencia cambia moitísimo máis, de forma moi significativa, a experiencia de victimización, a experiencia de saúde. Agora explicarei os detalles. As respostas cambian moi pouco no caso das mulleres lesbianas, soamente cunha pregunta sobre o feito ou non de denunciar o último incidente de ataque físico-sexual. Solamente unha pregunta cambiaría significativamente no caso de mulleres lesbianas. E a mostra obtida de mulleres lesbianas é enorme, ou seja, é moi significativo. No caso dos homes gays, atopamos diferencias significativas polo lugar de residencia, con 5 respostas, son 5 de 27. Evitar ou non espazos polo medo, a visibilidade como persoa LGBTI, o feito non de denunciar o último ataque, a victimización por acoso, e a percepción dos cambios da violencia contra as persoas LGBTI. Os cambios no caso de homes gays eran, sobre todo, a mellor no extremo rural do espectro espacial. O feito de ter 5 lugares de residencia, o que fai é que o análise é moi interesante porque podemos falar de un espectro. Podemos ver, se a pregunta fose campo-cidade, sería inútil, sería moi limitado. No caso de, como temos 5 posibilidades, temos un análise moi interesante. E o que atopamos é que no caso de homes gays,
as respostas son máis favorables no extremo rural. Atopamos o mesmo coas mulleres bisexuais, pero atopamos moitas máis preguntas coa diferencias significativas. De 27 preguntas, atopamos 12 con diferencias significativas no caso do espazo, e atopamos, sobre todo, non é tan boa a miña presentación, pero vale, atopamos, sobre todo, experiencias xeralmente moito máis favorables. Bueno, vale. No, é andamio. Me he perdido. Entón, atopamos, no caso de mulleres bisexuais, atopamos sobre todo experiencias moito máis favorables no extremo rural, sobre todo en preguntas de saúde, en preguntas de visibilidade, en preguntas de victimización e, sobre todo, na opinión sobre a sociedade e sobre as administracións públicas. Sobre todo, é moi interesante atopar que a opinión sobre como cambia a sociedade, a tolerancia ou a opinión de como funciona, de como va a sociedade, tamén no caso das mulleres bisexuais é moito mellor no extremo rural. O caso dos homes bisexuais é a nota discordante, porque é a única etiqueta destes datos no que punto extremo rural é o peor. Pero é o único. O sea, o resto de etiquetas atopamos unha experiencia moito máis favorable no extremo rural. No caso dos homes bisexuais é o contrario. O extremo rural é particularmente o peor. En temas, sobre todo, de saúde, victimización por ataques físicos ou sexuais, denuncia ou non e visibilidade. Atopamos unha cuestión moi curiosa. E a mostra obtida é moi diversa canto ao lugar de residencia. Ya comprobei que é unha mostra mínimamente decente pola diversidade espacial, non? No caso das persoas trans e intersexuais atopamos aínda máis diferencias significativas. Das 27 preguntas atopamos 20 no caso das persoas intersex e 18 nas persoas trans. E atopamos diferencias moi importantes sobre evitar ou non espazos concretos, a satisfacción coa vida, atopamos tamén a mesma dinámica, non? Un extremo rural moito máis favorable, con dúas excepcións para as persoas trans, que son interésame desde a perspectiva de investigación. O sea, desde a perspectiva de victimización, evidentemente non, ¿no? Pero atopamos a excepción de a saúde en xeral e as experiencias de acoso no espazo rural serían peores para as persoas trans. É moi interesante a comparación entre un extremo rural mellor canto a experiencias de victimización física e de discriminación, pero peor en acoso. É un contraste moi interesante que eu imagino claramente, yo que sé, o sea, yo recordo estar a topar iso e pensar escena de película de persoa atrás que está a caminar, miradas, pero sen facer nada máis. Pero moi interesante, non? Tema de saúde tamén pode ser o acceso a servizos públicos, evidentemente, pero bueno, e no caso das persoas intersexuais atopamos un caso aínda máis extraño, pero temos a limitación dos datos, non? No caso das persoas intersexuais atopamos que os suburbios ou as afueras das cidades grandes sería no espacio peor con diferenza, pero con moitísima diferenza. A meirande de etiquetas, os datos falan dunha especie de U, de extremo urbano e, sobre todo, extremo rural como o mellor punto do continuo, a excepción de homes bisexuais, e no caso de persoas intersexuais a victimización era como unha montaña cos suburbios, non? E o resumo destes datos é clarísimo. O sea, con as respostas feitas desde o Estado español para a enquisa da FRA, e ya acabo, non podemos falar das grandes cidades como os espacios máis favorables para as persoas queer. Son espazos máis favorables que as afueras das cidades grandes e que as cidades pequenas, sí, pero non son, segundo estes datos, un espazo máis favorable que o extremo rural coa limitación das persoas, dos homes bisexuais. Esta afirmación, o sea, ten limitacións por un tubo, ¿no? No primeiro lugar, basome en unha enquisa con resposta de 2019, pero a verdade é que a comparación entre os datos de 2012 e 2019 é moi semellante, ou topamos unha cuestión moi semellante. Teño moitísimas ganas da seguinte edición da enquisa,
para ver se pode facer un estudo mínimamente longitudinal. Outra limitación é que, aínda que sexa unha enquisa moi masiva, o acceso é moi limitado, porque non temos acceso aos datos en bruto para anonimizar e protexer xente, porque a verdade é que están anonimizadas, pero no caso de estados pequenos e de zonas pequenas, entendo que podría ser un risco, ¿no?, ter os datos en bruto. Outra limitación é a mirada espacial por o feito de non ter máis detalles de onde vive a xente. Eu teño os datos do Estado español e sei se a xente dixo que vive en pequena cidade, cidade grande, etc., pero non sabemos a comunidade autónoma, non sabemos a cidade, non sabemos a comarca, entendo que por simplificar, ¿no? Finalmente, gustaría meter unha base de datos máis aperta cos datos en bruto, porque a análise sería diferente. A análise non sería de independenza, serían regresións, encántame as regresións tamén. A represión non, a regresión sí, non? E non é o mesmo facer unha análise espacial solamente coas respostas e o lugar de residencia que coas respostas sobre as condicións de vida, a chegar ou non a final de mes, a saúde, ou seja, cos datos en bruto, podería facer unha análise moito máis desenvolvida, non? Como conclusión, quero engadir primeiro unha reflexión sobre como afecta a metronormatividade, incluso cando queremos estudala, non? As palabras de Beatriz Suárez Briones ou de Dani Barreto fálanos da invisibilidade de experiencias diversas dentro da academia, fálanos do papel das expectativas, a meirande de estudos de TFGs, de TFMs que aínda están a facerse de temas de espazos queer, aínda son de Chueca, aínda son de Geixampla da Barcelona, e temos a limitación. Existen, hai vidas queer visibles estereotípicas nos barrios de Chueca ou de Geixampla? Sí, evidentemente, hailas, pero non son as únicas. É importante falar de outras vidas. Incluso dentro de Chueca atoparemos sempre moitas máis vidas posibles que as que poderíamos imaginar a partir da revista Xangai ou a partir dos carteles de orgullo, etc. Hai un concepto moi interesante da antropóloga Margaret Rothman que fala de multilocalidade. Ela falaba do feito que un lugar concreto, un curruncho do mundo, sexa urbano, sexa rural ou sexa imaginado, terá moitas vidas, moitas interpretacións e moitas persoas que chaman lugar. Entón, nin Chueca, nin o Geixampla, nin Madrid, nin Barcelona son únicas, por suerte, sino moi diversas. O problema da metronormatividade é que é unha sinécdoque. Fanos pensar que unha parte é todo, non? A miña investigación cuantitativa que presentei hoxe fálanos dunha realidade estadística afastada de Chueca, afastada de Geixampla, e tamén fálanos da necesidade de máis cartos para facer investigacións fora de Madrid, fora de Chueca e fora tamén das capitais. Chamame moito a atención como home bisexual a particular situación desta categoría central da enquisa, pero, bueno, vivo nunha cidade grande, entón non me afecta tanto, pero é unha lástima, non? A miña investigación din que claramente as vidas queer cambian segundo onde vivimos, non podemos falar de homoxeneidade, nin sequera se xuntamos as respostas polo lugar da residencia, se xuntamos as respostas das persoas LGBTI da enquisa do mesmo lugar de residencia, tamén son heteroxéneas as respostas, e, polo tanto, non podemos pensar unha existencia dunha poboación dada, dividida, por factores posteriores, sino que somos unha poboación, somos un colectivo, minoría, poboación, como queramos, constituído de forma moi diferente. Sexa como sexa, quero acabar cunha nota un pouco máis optimista, porque a verdade é que solamente estudo cosas tristes. Nos estudos iniciais dos exilio, pero tamén nos da metronormatividade, topamos unha segunda dimensión de metronormatividade dese exilio. A segunda dimensión dese exilio é divertidísima, porque unha profesora estadounidense que estaba a explicar os exilio en unha clase atopou risas, porque xente xove desde Nova York, sobre todo, empregaba exilio para falar das negociacións para ter un espacio para foder. Ou sexa, típico calcetín na porta ou tal, chamabanse exilio a negociación do espazo para ter espazo
para cambiar cosas. É moi interesante, non? Ou sexa, desde o principio, o termo sexilio tamén ten unha dimensión que é positiva, que é de cambio. A mirada crítica ten tamén unha posibilidade de cambio e en algúns dos primeiros estudios sobre sexilio atopamos entón unha referencia a unha dimensión creativa. Facer cousas, facer estudos queer desde fora das grandes cidades, desde as capitais queer europeas, é unha forma de sexilio nun sentido creativo, non? E a comparación entre espazos, a crítica, tamén ten unha dimensión creativa. É maravilloso tamén. Os estudos sobre heteronormatividade comenzaron a estudar o retorno, cando a xente do sexilio retorna e cambia a realidade de orixe, tamén é interesantísimo. Entón, atopamos, sobre todo, hai un campo maravilloso de estudos turísticos queer e do turismo queer en Australia e Nova Zelanda, que é brutal. Hai unha línea moi interesante de como a xente que visita unha cidade grande polo orgullo despois en casa e cambian a súa casa. É interesantísimo, unha línea de estudos moi interesante sobre a dimensión creativa do sexilio, a dimensión creativa das desigualdades espaciais. Entón, o sexilio e a heteronormatividade poden ter unha dimensión positiva e creo que facer un acto desde o Consello da Cultura de Galicia é parte dunha dimensión creativa. A Rede Galega de Estudos Queer é parte da dimensión positiva e creativa do sexilio e da heteronormatividade. Ter queer, o colectivo queer de Teruel, é parte da dimensión creativa. Entón, temos a sorte que ya atopamos esta dimensión creativa. Para calquera cosa, aquí tedes o correo institucional e teño ya 2 publicacións que son a versión aínda máis aburrida da miña investigación coas táboas. E se tedes calquera pregunta, falamos despois.